Debería desconocerme, pero bueno, son Alberto y volvemos que a sección non se estresen. Bueno, no último vídeo estuvimos falando sobre a diferencia entre sexo y sexualidad. Dixemos que unha das características básicas da sexualidad eran as relaciones sexuales. Pois hoxe vamos a falar das diferencias entre sexualidade masculina e femenina. Si, xente, hai diferencias, inda que parezca mentira. Por que se dá isto? Pola educación diferencial. Desde que nacemos, asignannos un sexo e, por tanto, vannos educar conforme o xénero que creen que debería ter ese sexo. Si eres nena, vante educar co xénero femenino e se eres neno, vante educar co xénero masculino. Vais dar igual como te sintas ti, porque a sociedade non te vai aceptar se eres diferente. Por tanto, cando se educan a elas, educanas con máis cariño, danlle máis caricias. De feito, as nenas andan da man sin problema ningún, danse moitos biquiños, moitos abrazos. Sin embargo, a eles enséñanlles a ser fuertes, a ser personas distantes, a non mostrar tantos sentimentos. Isto vai afectar moito na súa sexualidade, na súa maneira de vivir o placer sexual. Ahora vamos a falar da sexualidade femenina. En cuanto á sexualidade femenina, tedes que entender que, como vos dixen antes, se se relacionan máis, van ter o placer distribuído por todo o corpo, vanlles gustar máis as caricias, e non só na zona dos xenitais, sino máis repartidas. De feito, prefieren a masturbación do clítoris, ou incluso caricias no clítoris, coa boca, que o coito en sí, que a penetración. Porque eso, se ti tes unha sexualidade máis repartida por todo o corpo e sintes máis, por exemplo, unha caricia que a penetración, preferirás que che fagan ese tipo de cousas. Sin embargo, nós, os homes, generalmente tendemos a concentrar toda a nosa sexualidade nos xenitais. Non nos enseñaron a entender que temos un mundo de posibilidades, que temos todo o corpo para explorar. E, sin embargo, non nos exploramos, solo nos centramos no coito en sí e en masturbarnos na zona xenital. Isto debe cambiar. Temos que experimentar, temos que dialogar ca nosa parella e probar cousas novas. E agora, bueno, espero que vos guste o vídeo e que empecedes a experimentar a partir de agora.